Este é o momento no que o alcalde José Ramón Romero é parte da organización deste primeiro torneo solidario interparroquial de fútbol, organizado hai varias semanas no municipio. Procedían á entrega do cheque á Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. En total conseguiu recadarse máis de 11.000 euros a través da venda de rifas e doazóns por parte de empresas e particulares. Unha cantidade que destacaron dende a organización do evento, que foi posible grazas á implicación e ao traballo desinteresado de moitos. Queremos dar las gracias a la gente de Boiro por su generosidad, a todos los locales que patrocinaron a los equipos, a las empresas que colaboraron con las rifas, con las huchas, autónomos, locales, a la gente que vino al partido a apoyarnos, también al ayuntamiento por todos los servicios prestados, la ayuda, la escuela de fútbol también, que trabajó mucho, muy duro también para conseguir todos los jugadores y organizar los equipos, etc. Queríamos dar as gracias aos xogadores, aos capitáns, aos árbitros, a toda a xente da calle que axudou a lograr todo isto. E sobre todo darlle as gracias a todos os socios que colaboraron, sobre todo ao sector da hostelería que se volcou para lograr a recaudación e que se fixera este evento. O alcalde José Ramón Romero tamén destacou o traballo da organización do torneo, que co seu esforzo fixo posible que todo saíse perfecto. En general a toda a sociedade boirense, porque, bueno, isto demostrou neste día, pero o día a día estáse facendo moitos actos solidarios ao cabo do ano e Boiro sempre está aí para responder a estos actos solidarios, non? Dende a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia, entidade beneficiaria da axuda, agradeceron a entrega deste cheque, que lles permitirá poder seguir desenvolvendo o seu labor de apoio e asistencia ás familias de nenos oncolóxicos. Gracias ás súas aportacións que non saben de canto axudan, pois a SANOC poderá seguir prestando un pouco de axuda ás familias e aos nenos oncolóxicos e que ingresan en Santiago para facerlle a súa estancia hospitalaria pois o máis levadeira posible, o que é mentras están no hospital, pero incluso despois do hospital, porque hai axuda psicológica que non hai que non la preste, senón é a través de ASANOG. Dende a organización do torneo xa traballan de cara á próxima edición. O reto será superar os 11.300 euros recadados este ano, algo que co seu empeño e dedicación estamos seguros de que o van a conseguir.